Señor abogado, xa pensei que non chegaba, Perdón, pero tuve moito traballo esta semana. E como tempo duro, imos empezar xa co tempo. Bueno, veixo aquí que está vostede acusado dun delito de maltrato cara aos animais. Neste caso, non me equivoco. Eu xa máis na vida lle puxen a mão encima a Julieta, A que? A Julieta, a burra. Mire, señor abogado, eu penso que todo isto é unha confusión. A ver, conteme todo como sucedeu. De acordo. Ten un cigarro. Pois todo comenzou no Tronte. Eu estaba na obra con o meu compañeiro Cosme. Llamo Marujita. Son nativa de aquí e estamos moi contentas. Bueno, que? Vamos a tomar uns viños. Non, hoxe non podo que teño que levar o coche a tallar antes de que peche. Teño que mirar os amortiguadores. Isto xa me Xa. Bueno, pois sí, verás bien. Xa che vale. Tanto falarme desa moza túa, eu ainda non che coñezo. A ver cando me apresentas. Bo, un día distes. Vai. Acéntate un pouco, que pareces un zarrapeiro. E para as mulleres hai chiquis ben aseados. Va, tú te ríes. Bo, déxame en paz, xa nos vemos mañá. Vale, chao. Sinvergüenza, que a pouco vais matar máis vaquiñas, sinvergüenza, que eres un sinvergüenza, mala persona. Este de matar, a ti tamén, mal educado. Julieta. Hola, mi vida. Preciosidade, cariño. Meu sol. Ai, miña prenda. Quanto tempiño estuve botándote de menos, sosteñote aquí, ai. Ai, bonita. Oh. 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 Mi vida, darling. Que faz, animal? Carme, pero tú non estabas no taller. O taller vou dar eu a ti, violador, carallo, que és un violador. Non me fagas nada. Échame a la Guardia Civil. Carme, por favor. Por favor. É Guardia Civil? Sí, mire, é que acabo de atopar un paquete cheo de cocaína no lamiro que hai aquí á beira da iglesia. Sí, vale, é que os espero. Onde está a cocaína? Sí, onde está? Nunca falla. Primeiro tenderme que acompañar a deteñer ese hombre que está violando a burra aí adiante. Vamos. Estaba violando a burra que o vin, Arrecó. Vino eu. Eu non violei a nadie, señora xente. Arredemos, rapaz. Non ves que esa elección é a prova inconfundible de que estabas a cometer acto sexual co animal? O animal era o il, carallo. Vai nos ter que acompañar ao cuartelillo. Eu non vou a ningún sitio, Rapaz, Eu non vou a ningún sitio. Rapaz, Eu non vou a axúdame. ningún sitio. Eu non vou a ningún sitio. Se non ves polas boas, ves polas malas. ¡Socorro! ¡Axudeime! ¡Acudime! Pois así foi, señor abogado, como cheguei hasta aquí. Bueno, Ramón, a fiscal do caso pide para vostede 5 anos de cárcel polo delito de tortura e escándalo público. O xuizo non se celebrará esta semana, creen?
polo que volverei por aquí para preparar a defensa con vostede. De acordo? Pasa para dentro, animal. Down the same old hill, on the train, the same old crew, and I'll be looking for a change. In the office, same young lady gives a smile, and it's off into a daze, and I'll be looking for a change. How far? How far? How far can a streaming go? How far? How far? How far can the streaming go? I keep on wondering why that smile. Ponte de fora, asqueroso, que pagaron a túa fianza. Como? E logo puxeronme fianza? Será fillo de puto abogado que non me dixo nada? Quen a pagou? Ramón! Gonzalito, gracias, meu home. Non te ia deixar aquí con eses lagartos. Xa, como sabía que estaba aquí? Onte parte da galega retransmitiuse en directo desde o Lameiro onde estaba a burra. Hasta me entrevistaron a mí, toma o caso, e vamos. Ei. Joder, como cambiou o tempo. Toma, con esta chaqueta. Tú crees que son un monstruo? Tú crees que o eres? Non sei, se cadra. Sabes que me preguntaron na televisión cando me entrevistaron? Que se alguén do pueblo sabía o que estaba pasando aquí. E eu dixenlle que sí. Que eu sabía desde había meses. Sabíalo? Claro que o sabía. Vinte moitas veces con ela. Na corte, no río, na campina, no palleiro, no bacelo. Ah, e incluso no teu coche. Penso que a tratache mellor que tratei a miña muller en paz descanse. Pero, tío, se hai meses que non vas ao Venus e antes tiñas un bono mensual. Amigo Ramón, vouche dar un consello. Se de verdad queres, loita por ela. Porque un amor como ese quizá non volvas a encontrar na túa vida. E penso unha cousa. A historia da humanidade foi feita por homes incomprendidos pola sociedade. Tes a Einstein, Copérnico, Baltar. E eu sempre estarei aquí contigo. Gonzalito, vouche dicir unha cousa. A Dios poño por testigo que ninguén se vai interpoñer no noso amor.
Queridos irmáns, estamos aquí reunidos para unir en santo matrimonio a estes dous seres que se aman. En primeiro lugar, teño que dirixirme aos presentes. Se hai alguén que teña algún motivo para estar en contra deste matrimonio, que fale agora ou que cale para sempre. Ben, Ramón, aceptas como esposa a Julieta ata que a morte vos separe? Sí, acepto. Julieta, queres a Ramón como teu home ata que a morte vos separe? Iso valerá. Pois Ramón, Julieta, eu vos declaro marido e muller. Veña Ramón, xa podes luchar. Chegou o día. De volta da publicidade continuamos con máis asuntos. Xa sabemos o que, o cando, o como e o onde. Hoxe intentaremos saber aquí, en Galicia Directo, neste o seu programa, por que Ramón Suárez, o xa famoso, tristemente famoso, violador de asnos fixo o que fixo. A nosa enviada especial, Mónica Lourido, está xa ás portas do xulgado para contarnos todo o que ali acontece. É ou non é así, Mónica? Hola Paco, aquí estamos en directo agardando pola chegada do acusado prevista para os próximos minutos nun ambiente de confrontación que se vai caldeando por momentos. Parece que aquí chega o acusado acompañado de outra persoa. Vamos ver se podemos falar con él. Ramón! Pois non nos foi posible falar con él, pero manterémonos informados de todo o que aquí hoxe aconteza. ¡Ela! ¡Tú que necesitas por tambor de carajo! Caso número 825. El Estado y el señor Cosme Barreira presente en esta sala contra don Ramón Suárez. Señor Suárez. Aquí, su señoría. Está acusado de un delito de maltrato a los animales y escándalo en la vía pública. ¿Cómo se declara? ¿Culpable o inocente? Inocente, su señoría. ¿Qué pena pide la Fiscalía? A pena máxima que se impón aos violadores. 5 anos de cárcere e indemnización económica á víctima. Neste caso, o señor Cosme Barreira. Puede comenzar usted, señora. Señorita, señor xuiz. Chamo a declarar o acusado don Ramón Suárez. Hola, Ramón. Como se encontra? Bueno. Dígame, donde se atopaba vostede o pasado día 24? A ver, se eu non nego o que pasou, é o que digo que non estou de acordo que me tiveran por isto. Vostede oiu falar algunha vez dos dereitos dos animais? Sí, claro. Tamén oín que para facer ese abrigo fan falta 15 rabosos. No me sea impertinente con la señorita fiscal o le acuso de desacato. Sexamos claros, Ramón. Recoñece que o pasado día 24 estaba vostede nos lameiros dos diestros donde pacía a burra do señor Cosme? Sí. Recoñece que mantivo relacións sexuais con ela? Sí. Recoñece que non era a primeira vez que o facía? Sí. Recoñece, señor Suárez, que non vai ser a última vez que o faga? Sí. Por Dios. Non teño máis preguntas. Por favor, señor abogado defensor, ¿quiere interrogar al violador? ¿Quiere decir al acusado? Sí, cómo no. Señor Ramón,
Dígame, nos últimos anos tuvo algunha relación con algunha muller? Humana, quero dicir. Non, non, a mí sempre me gustou andar de flor en flor. Nunca lle fun home dunha soa muller. Que tipo de muller lle gustaba antes de conocer a Julieta? Home, as brasileñas, moito. E as rumanas, ainda que non lle eran moi aseadas, E as colombianas, bueno, as colombianas facían unhas cousas... Eran mulleres públicas? Non, eran putas. Nunca chegou a amar a unha muller, Ramón? Non. Señoría, eu o que penso que este pobre home, tivo unha falta de cariño tan grande que o suplico o primeiro que encontrou máis a man. Só se trata dun home falto de amor, do amor dunha muller. E por iso imos castigalo. O que necesita é unha oportunidade, e que a sociedade lle dé unha oportunidade. Orden en la sala. Orden en la sala. Le pido al señor abogado defensor el alegato final y a la señorita fiscal. Por favor, letrado. Todos sabemos que facemos aquí. Sexamos francos. Estamos xulgando a un home por un delito de zoofilia. Non estamos xulgando a un tolo ou un home falto de afecto. Estamos xulgando un caso que importa e moito a nosa sociedade, a nosa forma de vida. Porque, pénseno uns instantes. Que pasaría se hoxe deixáramos libre a este home? Se a sociedade e nós somos os seus representantes, non lle puxésemos un castigo, pois que calquera podería facer o mesmo. Non só el secuestraría a burra do señor Cosme, senón que calquera podería facer o que quixese con calquera animal. E non lles pasaría nada. Temos que dar exemplo con este caso para dicir, e den alto, que non todo vale. Que existen unhas regras do xogo. Pido, señoría, o seu ingreso no cárcere e a indemnización económica ao señor Cosme. La defensa desea un alegato final. Gustaríame, su señoría, ser eu quen falase. Moitas cousas se fixeron neste xuízo, pero penso que todo o mundo olvidou o máis importante. Vos decidesme que non podo amar a Xulieta aínda que ame, que non a podo desexar aínda que ela sea o meu ceo. Sentiron algunha vez algo parecido ao que sinto eu? Eu creo que non é tan extraño. Solo son un home enamorado, non un home falto de cariño, como dixo o meu abogado. Estou enamorado do ser máis maravilloso do mundo e ela está enamorada de min. Faustino, quen che axudou cando a tua muller che puxo os cornos co xereleiro? Eu, recordas? Sabela, quen che deixaba a casa para que te deitaras co fillo zapateiro sin que se enterara a tua nai? Eu axudeivos cando tiñades problemas. E hoxe, para unha cousa que vos pido, decidesme que teño que olvidar a Xulieta. Decídeme, explicádemo, como olvidala se cada día que pasa a quero máis e vivo menos pensando en como Cosme estará tratando. Estou farto de curarlle as feridas que lle fai este desgraciado. Estou enamorado dunha burra e non me avergonzo por ele. Podería ser zoofilia, mas non o é. Neste caso non o é. É amor. E digades o que digades nesta sala, o meu amor por ela non cambiará. Podedes pecharme, pero non podedes cambiar o meu sentimento. ¿Quiere ponerse el acusado en pie? Ante la acusación de maltrato animal y escándalo público, este tribunal le declara culpable. ¡Culpable! Terá que pagar una indemnización de 400 euros al señor Cosme Barreira y será ingresado en un centro psiquiátrico por un periodo no inferior a 5 meses ni superior a un año,
Se levanta la sesión. Seis meses sin tener mi vida por fin xuntos, nene. Ai, canto te botei de menos, canto te botei de menos. Vamos, vamos, coche, veña. Desgraciao, deixa a burra! A burra, desgraciao! Acudi, Ramón, acudi que me levan a burra! Desgraciao! Acudi, veciño! Deixa a burra! Deixa a burra! Deixa a burra! Deixa a burra! Deixa a burra que te contesto! Deixa a burra! Fuxe, Ramón, fuxe longe daqui, que é o encargo me distes. É duro estar longe da terra, pero máis duro sería estar sin ti. Xa non queda ningún plan, non queda onde mirar, nin floresta un animal. Perdemos todo e fraquea, se xa non hai sentido real. Non podes disfrutar, se xa non queda